Estaban mantidos. O único que quería facer era papalos. Mira que feitiños. Ai, Que xamonciño. E que touciño. Degoirábase o lobo mirando cara a eles. Bo. Tirou el lobo. Tirou el lobo. Non teñas medo, porquiño, que che vou contar un segrediño. Dicía o moi mentirado, que o que de verdade pretendía era comelo. Fuxide, que aí vén o lobo a salvar o pelello. Ata que un día, xa cheos de tanto caldo e merenda, Parecemos ovellas, me, escapando sempre do lobo. Dixo o do medio. Que foi daqueles días tan felices nos que podíamos comer, cantar e dormir sen ter que andar cun ollo sempre á espreita? Dixo o máis vello. Xa está ben. Dixo o máis novo, que era preguiceiro mesmo que falar. Fartos de pasaren o día enteiro fuxindo do lobo, os tres porquiños decidiron construír cada a súa casa. Xa estou canso de tanto correr e non ter un sitio en que me meter. Dixo o máis novo. Xa estou farto de tanto escapar e non ter un acubillo en que me gardar. Dixo o do medio. Xa estou cheo de tanto fuxir e non ter unha casiña en que vivir. Dixo o máis vello. E meu dito, meu feito. Así que os tres se puxeron sen demora mans á obra. O máis pequerrequecho decidiu facela de palla para acabar antes e así xogar. O porquiño do medio, que era algo máis traballador, decidiu facer a súa casiña de madeira. E esa de cartón. O porquiño, todo contento, comezou a facer a súa fermosa cabana de madeira. Pero era un pouco trapalleiro, e cando viu que o seu irmán pequeno xa rematara, apurou o traballo e marchou con el a deburdar. O maior dos irmáns, que era o máis aleuto e traballador, decidiu facer a súa casa de pedra. Se a fago de palla, cavilou. Que pasará cando chova? Se caerá. Se a fago de madeira, que pasará cando vaia moito vento? Pumba, regresar. Ademais, a pedra garda calor durante o inverno e é fresca durante o verán. E o lobo nada poderá facer para derrumbala. Dixo convencido. Fareina de pedra. E moi contento, o porquiño comezou a facer unha bonita casa de pedra. Orientareina cara ao sur, así daralle o sol todo o día, e fareille unha chiminea para estar ben quentiño no inverno. Era ben espérito este porquiño. O porquiño traballaba día e noite sen vagar para rematar a súa casa. Canto máis axiña, mellor. E ben de veces parecía por alí os irmáns rebulando e cantando alvareiros. Cantade, cantade, que xa veredes. Tanta festa aínda vai acabar en choro. Dicíalle o irmán máis vello e seguía chollando. Unha mañá, o lobo sorprendeu ao máis novo dos porquiños, que estaba todo entretenido tocando. Grrr.